Imos ata o sur e atentos á seguinte historia. O certo é que non foi a causa destes temporais que acaban de atravesar Galicia, pero tamén contribuíron os danos. Falamos da praia de Camposancos no concello pontevedrés da Guarda. A veciñanza alerta de que está desaparecendo. A corrente na desembocadura do río Miño leva anos comendo metros e metros de area e hoxe, coa marea alta, xa quedaron prácticamente sen praia. No Nadal de 2023, un temporal levou por diante as pasarelas da praia do Muiño, en Camposancos. Contan que o río xa levaba tempo comendo terreo aquí, e daquela chegou case á terraza do hotel. Dende entón acelerou o proceso, así que hoxe está prácticamente na auga. Solo en estos últimos meses baixou un metro e medio aproximadamente de area, que sería un montón de metros cúbicos. Se está metendo tantísimo na zona dos Pinos que está chegando incluso á senda litoral. Isto xa é moi grave. A gravidade enténdese ao ver os cimentos ao descuberto. Os cimentos non debería haber problema. En este momento temos a sorte que está sobre pedra, é dicir que... Pero bueno, somos un hotel de playa sen playa. Porque cando se fixo o hotel había praia e praia. Por delante del hotel había tanta arena que había lugar para hacer un campo de fútbol. Y hará menos de un año, 7 meses, yo recuerdo hacer 8 pasos de la punta de la terraza hacia el mar, por la arena, en el alto. Y hoy puedo hacer 15 pasos, pero para abajo. Botanlle a culpa a area que acumula o río que desviaría as correntes cara a esta costa. O río debe de ser que necesita que saquen area, que o draguen para que as correntes non veñan hacia acá. Cada vez que hai un temporal que coincide con luna, aquí perdemos pinos. Aquí xa ten levado máis de 20 pinos, aquí. Di que o muro de pedra que se fixo para reforzar a senda litoral xa non abonda e alerta dos riscos de pasear baixo estas árbores. Estes pinos que se miran aí, eses van a quedar para cair. Se non caen, quedan para cair. Depende da profundidade que teñan as raíces e o que de comido. Pero se non caen, teñen que tiralos, porque logo en peligro. Isto, como non lle den solución, nos quedamos sin paseo, nos quedamos sin nada. Non saben cal, pero urxen algunha solución que permita frear a dexeneración desta contorna e do seu ecosistema.